Teñen os povos a gala no seu lenguaxe falar. Fálase chino na China, portugués en Portugal, catalán en Cataluña e na Alemania alemán. Soilo os gallegos de agora, hasta vergonza lles dá. Falar a melosa e doce, fala que fala os seus pais. Mandamentos do Marcos. Fora da igrexa son 6. Facer a todos xusticia, non casarse con ninguén. Falar o gallego en Sebre. Cumprir co que manda a lei. Foitar polo noso adianto con entusiasmo e con fe. Vestir calzós e monteira, pero omnia sécula amén. A Ponferrada, querida villa, para o edén do suelo, pois quixo así. Tomou do bierzo Dios modelo, e entre as estrellas daquese cielo te puxo a ti. Por que é importante conservar a lingua nai? As linguas son o instrumento de maior alcance para a preservación e o desenvolvemento do noso patrimonio cultural, tanxible e intanxible. Toda iniciativa para promover a difusión das linguas maternas servirá non só para incentivar a diversidade lingüística e a educación multilingüe, senón tamén para crear maior conciencia sobre as tradicións lingüísticas e culturais do mundo e inspirar a solidaridade baseada no entendemento, a tolerancia e o diálogo.